Xavier Ríos, do BNG. Bo día, grazas por estar aquí, grazas a iniciativa cidadán por este acto. Nós tamén lamentamos que o goberno non este hoxe aquí, que se teña situado pois fora da lei prácticamente, que se teña situado pois na posición dos que intentan realmente parar e calar a memoria e a historia, non? Nós, en todo caso, estamos comprometidos dende o BNG, estamos comprometidos con esta iniciativa e, evidentemente, estamos seguros que ese posicionamento, por exemplo, de hoxe do goberno non vai realmente a impedir que se sigan dando pasos e a conseguir que a memoria realmente aflore, non? Nós, dende logo, vamos como decía, a seguir comprometidos con todo aquilo que faga falta para restituir precisamente a memoria de todos aqueles galegos e galegas que realmente pois deron a súa vida pola democracia e porque neste país, en definitiva, pois poidamos seguir en democracia, non?